tamén a contrae, aí todo o mundo se olvida del. El tiña quizás nocións de medicina moi rudimentaria naquel tempo, claro, porque en Montpellier, na súa terra, ese cardenal presenta ao Papa e vense de volta, pero contrae a enfermedade, e aí todo o mundo se olvida del, non ten amigos, hasta que un canciño sempre se representa como un can, os seus pés que leva un trociño de pan, un canciño todos os días, desde o poblado máis cercano, leva a cueva, o
Vamos ir allá. ¿Dónde está? Ese no. Sí. Tom, espera que un tiro para abajo. Ah, bueno. Por la puta. Stanno mirando un canale. Sta arrivando
Estaba por otro lado. Sale 6 canales.
así esta función litúrxica, que abre así a feta, a Belendo, que son os que hoxe pois sufragan e organizan este día dedicado a San Roque. Gracias, señor alcalde, Esteban, membros da corporación, gracias ao coro de Divina Misericordia, os leiteiros e a todos os que, dunha maneira ou doutra, colaboran o seu graniño de area. Que San Roque nos libre de todo peligro, de toda enfermedad, hasta o ano que ven, e despois pediremos. Que pasedes un bo día de festa e bo proveito. Podeis ir en paz. Baila mi cumbia.